Itineranta deixou pegada un ano máis en Pontevedra, un espectáculo que consigue sorprender en outras ano a pequenos e maiores. Onte rematou esta cita do panorama cultural pontevedrés cun éxito de participación. De momento, ben, nos vimos todos os anos a ver o show de Itineranta. Muy bien, está genial, para los niños y para los mayores, muy bien. Sí, lo pasamos genial, detrás de ellos, pero muy bien. Trátase do único espectáculo de rúa itinerante que hai en toda España. Bueno, é o único festival de toda España con espectáculos en itinerancia, en rúa. Porque de espectáculos de rúa sei que hai festivales, pero que sexan itinerantes en movimento é o único de toda España. Que eu coñeza, igual hai algún, se sabe alguén algún, pero que eu coñeza, sí. O Concello de Pontevedra é unha maravilla, sempre apoia este tipo de iniciativas na rúa e a xente, a cidadanía, cada vez, como podes ver, responde máis e sae ás rúas buscando os diferentes espectáculos. A verdade é que Pontevedra, tanto o Concello como nós, estamos super contentos co festival porque ten unha gran acollida, como podes ver. Unha oitava edición que onte pechou as súas portas. Unha cita que se despide para deixar paso ás festas da Peregrina, pero este itineranta pode marchar contento porque conseguiu sacar sorrisos, abraios e sorprender a todos os asistentes.